Con 23 votos en contra do pacto co PP, 3 a favor e un en branco, a edil de Sal, Vanessa Rodríguez, considera refrendada a súa oposición ao acordo que entrega a alcaldía ao popular Telmo Martín. Mi idea es que el acta es del partido. Por eso quería convocar esa asamblea, no solo yo, sino además muchos de mis compañeros entendían que debía ser así, pero para mí también era esencial. Y era esencial que acudiese además cuanto más posibles, los afines y los no afines, todo, porque yo quería tener realmente el sentir mayoritario. Sí me siento respaldado ahora mismo, independientemente de lo que se pueda decir sobre la convocatoria, la asistencia y todo lo que se quiera argumentar en contra de la asamblea. A asamblea convocada onte pola Xunta Directiva de Sal acudiron o 40% dos militantes da formación. Tras o seu pronunciamento en contra do acordo, Rodríguez asegura que manterá a súa acta, aínda que cesará nas súas funcións dentro do goberno e traballará dende a oposición. Si efectivamente se mantiene y se comprueba que la mayoría del sentir del partido es no refrendar el pacto, no creo que deba ser yo la que sea la concejal no adscrita. Pero bueno, en cualquier caso, yo quiero que, y quiero respetar que ellos tengan tiempo de valorar la decisión que se tomó ayer y actuar como ellos crean consecuente. Ante a situación que se está a vivir en Sanxenxo, Vanessa Rodríguez recoñece que marchar sería a opción máis sinxela. Porén, insistiu no seu compromiso cos veciños e con Sal, aínda que non ocultou a súa decepción coa postura dos seus compañeiros no goberno. Toda esta situación lo que en mí despierta realmente es una enorme pena, porque no reconozco a los que fueron mis compañeros concejales y porque siempre pensé, y lo digo con el corazón en la mano, que Gonzalo se iba a convertir en el mejor y más valiente de los alcaldes de la historia de nuestro municipio. Y yo me sentía orgullosa de formar parte de su historia. Ahora las cosas han cambiado y me temo que ya no será así. A pregunta sobre o futuro de Sal, Rodríguez asegurou que é un traballo que non pode facer soa. No sé si Sal tiene futuro todavía o no, espero que sí. Tengo claro que yo sola tampoco podré hacerlo. Y ojalá encontrásemos la forma de poder reconstituir Sal. Rodríguez tamén apuntou a que non teme unha posible expulsión da formación. Así as cousas de producirse, insistiu en que aceptaría a decisión.